a cotitularidade das mulleres nas explotacións agrarias ou a lei de violencia de xénero para proteger as mulleres víctimas de violencia de xénero. Creo que todas estas cousas se fixeron, creo que se apuntalou o estado de benestar e, evidentemente, sempre se pode facer máis. E, evidentemente, estamos nunha situación moi difícil económica. Pero, bueno, obviamente, se repasamos un pouco, sí se fixeron moitísimas cousas. É certo que outros gobernos tiveron outras situacións económicas e, ainda tendo outras situacións económicas, pois venderon o que había no estado, venderon moitas empresas que estaban nun momento moi favorable e se venderon no goberno de Aznar. E, por exemplo, os asteleiros, cando acabou o goberno de Aznar, os asteleiros de aquí estaban absolutamente na quiebra. Entón, bueno, me parece que sí, que podemos falar de que se fixeron cousas. Señor Jorquera, por alusiones tamén. Sí, o señor refríase sobre todo, se non entende mal, a situación dos sectores económicos. Sí. Un problema que ten Galiza é que as posibilidades de desenvolvemento de sectores económicos que para Galiza son básicos, moitas veces están enormemente limitadas por decisións políticas adoptadas en Bruselas, hai veces que ca complacencia do goberno central, que non só limitan as capacidades de desenvolvemento deses sectores, senón que hai veces que abocan a súa práctica desaparición. Pero a hora de establecer responsabilidades, eu creo que é moi importante, primeiro, non perder de vista cal o ámbito de responsabilidade. Por exemplo, os asteleiros. Que usan os asteleiros de Ría de Ferrol? Son asteleiros públicos do Estado. Non? Pois eu diría ya este ouvinte de que a mí no Congreso dos Diputados hai algúns que algúns diputados ao longo destes 4 anos da legislatura pasada que xa soplaban dicindo non me digas que vas a volver a falar de Astano, que vas a volver a falar de Bazán. Por poner un exemplo, na legislatura que concluiu, o Bloque Nacionalista Galego conseguiu un pronunciamento inequívoco do Congreso dos Diputados instando o Goberno Central a que no marco da presidencia española da Unión Europea exixise a renegociación dos límites que impiden os asteleiros públicos de Ría de Ferrol desenvolver plenamente as súas capacidades productivas, tanto o veto que pesa sobre Astano para poder construir buques, como o límite o conxunto dos asteleiros do Grupo Navantia de que non poden facturar máis que do 20 no campo da construcción naval civil máis alá do 20% da facturación total. Eso o conseguiu BNG, ese pronunciamento. Si logo non houbo unha actitude do Goberno Central en coherencia con ese mandato do Congreso dos Diputados, non tivo unha actitude firme e exixente ante Bruselas para demandar o levantamento dese veto, pois é a súa responsabilidade de que tenga a responsabilidade do Goberno. O BNG está cumplindo o seu papel, que trasladar demandas básicas fundamentais da sociedade galega, neste caso da sociedade ferrolana, demandas imprescindibles para o desenvolvemento desta comarca ou o Congreso dos Diputados. Como por poner un exemplo, di que foi flotante, é que unha das últimas mocións que se aprobaron no Congreso dos Diputados, a iniciativa do BNG antes da desolución das Cortes, foi unha na que se instaba o Goberno Central a elaborar un plan de un plan que asegure carga de traballo para os asteleiros do Grupo Navantia na Ría de Ferrol e industrias auxiliares, incluindo nese plan a construción dun dique flotante para poder operar plenamente no campo do mantemento, conservación e transformación de buques, e que ese dique fose construído en Fene para asegurar carga de traballo para ese asteleiro. Insisto, nos cumplimos co que a nos obriga. Cuestións que son de xustiza, cuestións que son necesarias para Galiza e que responden a necesidades económicas e sociais reais, dar traslado ao Congreso dos Diputados suscitar eses debates e eses pronunciamentos. Se logo quen tenga responsabilidades, porque no caso dos asteleiros estamos a falar das asteleiros públicos estatais, non actúan en consecuencia, eu creo que a culpa non será de que precisamente se está partindo a cara todos os días suscitando estas cuestións que o BNG. En o campo do agro, que tamén facía unha referencia, simplemente, moi escuetamente, eu creo que durante o anterior goberno autonómico se iniciaron líneas de traballo moi importantes para intentar revertir a situación do noso agro, porque unha situación de abandono, de pérdida de capacidade productiva, de despoboación, non é revertible entre 3 ou 4 anos.
pero se impulsou os contratos homologados para intentar asegurar os precios dignos do leite en orixio, por poñer un exemplo, porque a normativa comunitaria impide que os poderes públicos podan fixar os precios unilateralmente, pero sí fomentando que houvese un acordo entre produtores e empresas para asegurar uns prezos de referencia que fosen dignos para o sector do leite, medidas para intentar poñer en valor as nosas masas forestais, como Banco de Terras, como a Unidade de Xestión Forestal. Logo houve un cambio de goberno, o goberno da actual Xunta de Galicia, todo eso decidiu retornar ao punto cero. Pois que se vai facer? Pero logo, nas cuestións que afectan a outros ámbitos de decisión, é que o BNG está suscitando continuamente no Parlamento do Estado a necesidade de reformar a política agraria común para que se teñan en conta os intereses do noso sector leiteiro, a política común de pesca para que se teñan en conta os intereses do noso sector pesqueiro. Polo tanto, non creo que sexa precisamente responsabilidade da forza política que está continuamente nos ámbitos representativos demandando unha corrección destas políticas, que non sexa precisamente responsabilidade dela situación do noso agro, da nosa pesca, da nosa industria. Bueno, vamos a entrar ahora en el último turno de intervenciones, y vamos a hacerlo esta vez en el orden inverso a como empezamos. Ahora les pido brevedad porque nos faltan pues escasos minutos, les voy a pedir un minuto para concluir con una pregunta clara, también general, que es los objetivos del partido en los próximos 4 años, ¿no?, en la próxima legislatura. Señor Jorquera, ¿cuáles son desde el Bloque Nacionalista? Pues en cierta medida da continuidade o que creo que caracterizou o traballo do BNG todos estes anos. Por unha banda, ser moi exigentes para que os intereses, as necesidades de Galiza sexan atendidas na política estatal, e iso entra en relación, por exemplo, que as cuestións que agora estábamos comentando suscitadas por este televidente, outras máis cuestións, pero tamén as que suscitou este televidente, e ao mesmo tempo defender outra estrategia de saída á crise, a necesidade dunha saída social á crise. Nese sentido, se se siga apostando por unha estrategia de recortes que signifique retroceso en materia de dereitos sociais, de políticas sociais, pois é facer un traballo pois moi firme, moi contundente, moi riguroso, pero moi contundente de oposición a estas políticas. Señora Rodríguez, ¿cuáles son los objetivos del PSOE? Pues yo creo que el Partido Socialista, en primer lugar, tiene que hacer un momento de reflexión, uh-huh, un momento de debate interno, un momento de buscar nuevas vías para conseguir de nuevo la confianza del electorado. Y yo creo que bueno, que el Partido Socialista tiene unos principios, tiene unos valores básicos con un recorrido de 130 años sobre los que se van a sustentar los programas, los proyectos y las propuestas que hagamos. Creo también que tendremos una oposición crítica pero leal, sobre todo apoyando cuestiones que tienen que ver con las mejoras para este país y con las mejoras de Estado, pero desde luego siempre sobre la base de que el sistema público de bienestar y la atención a todas las personas y fundamentalmente a las personas más desfavorecidas y la creación de empleo tienen que ser los puntales fundamentales por los cuales nosotros nos vamos a mover y por los que vamos a pelear. Finalmente, señor Alberto, ¿cuáles son los objetivos del Partido Popular a partir de ahora? Pues del Partido Popular como gobierno. Sí. Pues como gobierno, pues principalmente es frenar este paro que está destrozando este país. Crear, que es el principal caballo de batalla del señor Rajoy, más empleo, que España vuelva a tener más presencia en Europa, recuperar todo ese prestigio que tuvimos y que perdimos con el anterior gobierno, la unidad de España, algo muy importante de todos los pueblos, y evitar esa desfragmentación que se produjo también durante estos últimos años, y sobre todo yo me imagino que, y confío en eso plenamente, decirle a los españoles en todo momento la verdad, que tenemos un buen líder y que tiene un buen equipo y que nos saque de esta situación. Pues señora Bertua, señora Rodríguez y señor Jorquera, muchísimas gracias a los tres por haber estado en este debate. Gracias a vosotros. Y a ustedes también, muchísimas gracias por haber estado ahí durante esta hora. Y también a los que han llamado, por supuesto, muchas gracias por su participación. Nosotros volvemos la próxima semana, el próximo jueves, sobre las 9:30. Muy buenas noches.